testigo a nosa compañeira Sara Garea, mañá de actualidade local 16 de decembro. Está chegando, Bueno, xa chegou, de feito, o Nadal. Tanto é así que mañá estaremos facendo un programa en directo dende Padrón, de 10 a 1, o a conexión local de Radio Líder Santiago e toda a nosa contorna e demais, pois dende Padrón, dende o Vigo pequeno. Vaya Nadal, vaya decoración. Estiven o domingo por ali. A verdade é que mañá programa especial, 3 horas, en directo dende, dende as rúas do casco histórico de Padrón. E xa que estou, antes de dar a benvida ao noso convidado, que por certo é a primeira vez que nos visita, non vai ser a última, xa me encargarei de facerlle unha entrevista amable para que volva. O xoves estaremos facendo radio de 11 a 1, collera o testigo ás 10 da mañá Sara Garea e demais, e despois a partir das 11 ata 1 teremos un programa especial dende a aula de pediatría do Chus. Vamos facer un programa dende o Hospital Clínico Universitario de Santiago con aquelas persoas que están pasando por un período así de estar no hospital mentras se poñen ben e mentres volven de novo a casa, o curso e retoman a súa vida. Bueno, pois queremos sumarnos, queremos que durante un par de horas esquezan que están nun hospital nestas datas do Nadal. Temos un montón de sorpresas. Vai haber moita emoción, vai haber moita sorpresa. E queremos coñecer tamén o día a día desa escola, que é unha escola de formación, mentres os cativos, os rapaces e rapazas están ingresados, para que non se despeguen, sobre todo aquelas persoas que están, pois, algún tempo longo, para que non se despeguen do seu hábito do día a día de formación e de enriquecerse. Bueno, pois, mañá Padrón e os xoves en directo dende o hospital. E hoxe, o alcalde que nos visita é un alcalde pois da nosa contorna, da nosa bisbarra, da nosa cobertura. Non é a primeira vez que nos visita e o cal lle agradezo. Alberto Romar, alcalde de Santa Comba. Moi bo día, benvido. Hola, moi buenas, moitísimas gracias pola invitación. Nada, un placer que nos visite, que faga un oco na súa axenda no día a día de Santa Comba. Como vai Santa Comba? Ben, bueno, dixéchelo ti, estamos en pleno Nadal, con moitísimas actividades. A intención que temos en Santa Comba con Nadal, sobre todo, pois, é intentar levar esa ilusión a cada unha das 17 parroquias. Temos diferentes talleres de manualidades, talleres de cociña en cada unha das parroquias. Tamén temos unha asociación que quero, aproveitar para darlle a miña noraboa, que é Asio Mouro, que leva esos cantos de taberna a cada unha das parroquias. E despois, pois, diferentes actividades como campamentos de conciliación. Tivemos por primeira vez un mercadiño de Nadal promocionado pola Asociación de Empresarios de Santa Comba. Depois diferentes actividades como ese inicio da inauguración das luces ca tradicional chocolatada, o Papa Noel Moteiro, etcétera. Temos moitas actividades. Hai Nadal en Santa Comba. Fáganos unha sinopsis de Santa Comba. Habitantes, decía antes, 17 parroquias. Se lle tivera que explicar que é Santa Comba a alguén de Xapón, como describiría Santa Comba? Non, eu sou alcalde de Santa Comba. Santa Comba, onde estás? Como describiría? Pois, alguén lonxano. Se eu tuvera que facer en poucas palabras, quizás é o exemplo dese concello rural de Galicia. É un concello que xeográficamente, pois, temos moitas oportunidades. Está cerca de Santiago, está moi cerca da Costa da Morte, cerca da Coruña. É un concello que o seu principal motor é o motor gandeiro, sí. Pero, é un concello tamén que dos poucos rurais de verdad, non destes, pois, concellos que están cerca da capital de Galicia, un concello rural de verdad que medra. Saliu fai pouco, pois, as diferentes estadísticas do INE. É curioso que dende o ano 1995 perdíamos poboación, e agora, pois, este ano subimos outro día, vamos, subimos, equipáranos aos concellos de Ames e de Órdenes, subimos máis de 140 personas no noso censo, intentando daqui a 4 a 5 anos, pois, sería unha ilusión, por recuperar eses 10.000 habitantes que nos dé, pois, outra capacidade. Estades aí rozando os 10.000 por abaixo? Sí, estábamos no ano pasado, éramos 9.319 habitantes, e agora estamos chegando aos 9.500, que a intención e que a previsión de seguir aumentando, moi condicionado pola población, pois, estranxeira e pola migración interior tamén. Agora falamos das necesidades do concello que se atopou, dunha maioría que non sei se agardaba ou non do Partido Socialista en Santa
Santa Comba. Falamos un poquinho deso, pero claro, a xente que nos poda estar escoitando, Santa Comba, aqueles que temos xa unha idade, soa de acudir tempo atrás a Santa Comba pois para lecer, para o ocio nocturno, que foi esmorecendo, non? Pero que tivo durante unha longa tempada moitísima vida, un ocio nocturno que xa é menos. Sí, bueno, eu creo que eso, mira, ainda tiñamos esta conversación este sábado nunha cea que fixemos de compañeiros. Eu creo que a movida nocturna, ocio nocturno, pois cambiou a dinámica probablemente en toda Galicia. Eu acórdome, pois teño 35 anos ahora, acórdome con 15, 17 anos. Coincidimos ali seguro. Sí, seguramente. Seguro que por cousas boas tamén. Pois antigamente, pois a xente desprazábase a concellos como Órdenes, Ponteceso, Santa Comba, que todos pois foron de alguma maneira cerrando locais nocturnos, en fin. Touro, Melide tamén, máis recentemente. Melide aguanta un disquiño. Eu creo que cambiou esa tónica. Ahora creo que xa non é un ocio nocturno, é un ocio máis de tarde, máis de festas, máis de reunións. O Concello de Santa Comba está intentando de alguma maneira buscar un sistema como fixo Órdenes. Órdenes tuvo a capacidade de reconvertir toda esa zona de movida, incluso teñen uns platós de televisión LP45, pero ainda así hai que decir que en Santa Comba nunca vai morrer a movida, seguimos tendo locales, ainda que non tantos, e seguimos sendo referencia tamén. Pero poder reutilizar eses macro lugares en reconvertilos en algún xeito, non? Sí, temos estarán valeiros agora. Diferentes ideas encima da mesa, incluso hai xente, agora con este aumento de población que está tendo Santa Comba, estamos vivindo un pequeno boom urbanístico, non de obra nova, pero sí pois de certos esqueletos pois que había dos anos 90 ou do primeiros dos anos 2000, e sí que hai ideas para reconvertir esos baixos en vivenda, que é moi necesario en Santa Comba para seguir medrando e para que as nosas empresas sigan traendo man de obra para seguir sendo competitivos. Bueno, avanzando niso. Bueno, vostede era presidente dos empresarios, vostede é empresario. De que sector ou que do ocio no nocturno, do ocio infantil. Do ocio infantil. Bueno, presidente dos empresarios, polo tonto sabe o que é unha factura, sabe o que é todo isto. O recibo de autónomos. Xestionarse, axustar e demais, que penso que eso é bo, despois cando un colle un cargo público. Vostede é alcalde con maioría absoluta nestas pasadas eleccións. Sí, eu, non tiña nada que ver ca política. Había rumores de antes de entrar na asociación de empresarios, había rumores de que podía apuntar a meterme en política. Surxiu a oportunidade, achegouse o Partido Socialista, neste caso podemos decir que o meu pai político é Antonio Leira, diputado de Deportes. Estivo nesa silla e pouco. Ai, mira ben, por eso ainda estaba quentiña. Desde aquí lle lanzo un saludo. Fixeronme unha oferta, o primeiro que fixen foi obviamente falar ca familia, que me dixeron que non me complicara, por certo, pero aquí estamos, e despois falar cos... Nin caso coa familia. Ni caso, pero sempre hai que ter ese consentimento, e falar con diferentes compañeiros que me axudaron, incluso algún compañeiro de toda a vida integrouse na nosa lista. Quero decir que recuperamos xente do Partido Socialista que estuvo nas candidaturas do ano 2011, 2015 e 2019, tuve un apoio de moitísima xente de Santa Comba, e quero decir que a nosa agrupación, e non quero que sone mal isto, pero non é unha agrupación sectarista, temos xente que non é militante, non pedimos ser militante para querer facer cousas para o noso povo, incluso temos xente que tende ao centro ou incluso que tende a perspectivas máis de dereitas, que intentamos leválos ao rejo pouco a pouco, pero somos unha agrupación que acolle todo o mundo, que teña ganas de facer cousas, e aquí estamos con a maioría absoluta e aspirando a renovar a maioría absoluta dentro de un ano e medio, que penso que as vibracións son boas. Porque os plenos son, vostedes teñen 7 dis, e o Partido Popular 6. Non hai espazo para ningunha outra forza. Está moi bipolar. A verdad, bipartidismo total. De antaño, casi. Hai que ter en conta que, en Santa Comba, desde o ano 1991, antes había un antigo alcalde independente que estuvo 3 mandatos nas primeiras democráticas, don José Manuel Arufe, que, por certo, imos de por o nombre dunha praza para o meu gusto, o mellor alcalde que tuvo o Concello de Santa Comba, aspiro a ser a mitad del, e despois sempre hubo gobernos populares ou gobernos de bipartitos ou marcas blancas para apartar co Partido Popular. Certo é que gobernou 2 veces o Partido Socialista, dunha ocasión
ocasión durante 7 meses, despois pois houve unha moción de censura, e outra vez pois durante 11 meses, pero sempre houve pois gobernos tirando a dereita que de todos modos a nivel municipal as siglas pois vemos que é o que menos importa. De feito, sempre o digo, non teño por que ocultarme, teño amistad con moitos alcaldes do Partido Popular, non só de Santa Comba, e con moita xente de dereitas. Non creo que unha cousa pois conleve a outra. Claro. Cales son as necesidades que, cando entrou, colleu o bastón de mando, dixo que algún titular, pediste descambio, ides ter cambio. Por onde empezou o alcalde a plasmar ese cambio? Pois mira, a verdad, pois, cando estás fora de política levas unhas ideas que despois a vida real, pois o día a día, pois a veces absórbeche. Nós collemos un concello que na conta xeral do ano 2023 un concello con un remanente negativo de 2,8 millóns de euros. Mismo hoxe, antes de vir pa aquí, tuvemos unha reunión pola conta xeral do ano 2024 que está a punto de entregarse, pois vais a entregar o mércores, e reducimos ese remanente negativo a metade casi, pois en torno a 1,5 millón negativo. Nos creo que se está facendo unha boa gestión, está se facendo unha gestión non a un mandato, eso sería pois moi cortoplacista, bueno, pois con xente renovada e intentando por o concello día a día as necesidades as mismas que en todos os concellos. Temos que ser claros, todos os partidos políticos, eu penso que tiña que haber un plan a 20 ou a 30 anos para Galicia. En realidad, as tres forzas políticas principales de Galicia, no 90% das veces queremos o mismo, nos tiñamos que facer un plan a 20 ou a 30 anos, e as necesidades sobre todo son esa infrafinanciación, esas competencias, non vou decir competencias sin financiación, incluso competencias que son, digo abertamente, competencias impropias. Hai un problema moi gordo co SAF, co Servizo de Ciudadano Fogar, un problema que está a punto de estalar en toda Galicia, e dentro do Partido Socialista creo que temos que dar un paso adiante, temos que presentar cal sería a solución ante a Xunta de Galicia, pero a solución non pasa por pedir simplemente. Se queremos solucionar un problema, temos que ver de onde sacar fondos e deixar de facer outras cousas, e tamén pedir ao Estado. Non temos que pedir só a Xunta de Galicia, é un problema que temos encima da mesa, e despois pois, hai outros problemas como competencias como a xestión de abandono animal. Eso está sangrando os concellos, e despois pois, tamén competencias que estamos asumindo da Xunta de Galicia como persoal nos centros educativos, persoal no centro de saúde, como no caso de Santa Comba, etcétera, que fan que a capacidade económica do Concello de Santa Comba que merme as posibilidades sea menor, aparte de todo o traballo administrativo que conleva. É complicado a día de hoxe ser alcalde, hai moitas necesidades bueno, por desgracia, non é todo subir impuestos, non pode requer todo no contribuinte. Tivo que subir o lixo e demais tivo que... Sí, nós no Concello de Santa Comba fixo unha subida do 20%, unha subida pequena comparado con concellos da revolta, pero bueno, a vida sube, o canon de Sogama está subindo, bueno, creo que é o momento pois, de que todos os concellos, independentemente do color político, nos sentemos encima da mesa. Hai partidos políticos que penso que ten que haber un cambio generacional no noso partido, cas noticias que estamos vendo, non é unha crítica, é unha realidade, ten que haber un cambio generacional, e o cambio generacional pasa por apartar un pouco das siglas, entendernos todos que casi todos queremos o mismo, nin os de esquerda comemos a nadie, nin os de dereita son todos malos. Eso hai no que decir. Todo o mundo que se mete en política quere facer cousas boas, e creo que hai que consensuar e mirar ao futuro a 20 anos. Que discurso tanto que coincide tanto co miña visión que teño, desde fora da política tamén, porque estamos chegando xa a un punto que precisamos máis discursos así de unión, de que nin un en tanto, nin outro é tanto. Falaba de cambio xeneracional. O PSOE non está pasando por un bon momento, eu diría que a todos os niveis. E que repercute, pois supoño que no día a día de sacar adiante cousas, non? Cambio xeneracional no PSDG, cambio xeneracional de eleccións anticipadas. Sí, bueno, a cara onde va esa reflexión que estaba facendo? Eu aí o das eleccións anticipadas, bueno, eu son unha persona aberta a cambiar de opinión. A veces, pois, gústame rodearme de xente que sepa máis que a min, superior a min en diferentes cambios, e o posicionamento básico que teño é que as eleccións son cada 4 anos. As eleccións son cada 4 anos. Tamén teño un posicionamento de que parece que ser do Partido Socialista ahora mismo é malo, e non se hai que esconder. Non nos temos que esconder, hai que facer unha vista
ás primeiras eleccións democráticas, a estes máis de 40 anos de democracia, e hai que saber quen fixo todo a nivel social. Ese foi o Partido Socialista. Isto, podo falar con unha persona de dereitas, podes argumentar, é verídico. Que está pasando un mal momento o Partido Socialista é obvio que está pasando un mal momento, pero tamén non sabemos vendernos. Eu creo que non sabemos vendernos. Cambio xeneracional, pois eu penso que en Galicia ten que haber un cambio xeneracional. Non vou ser eu o que este en puestos de partida, ni moito menos, o meu compromiso é con Santa Comba, ainda estou aprendendo que é a política, pero creo que en política hai que saber cando eres respetado, cando non, hai que saber dar un paso atrás, e xente de carné de toda a vida, ten que dar ese paso adiante e decir pois que non teñen o apoio suficiente. Non digo convocar eleccións, pero sí internamente ten que haber unhas reunións aunar bandos, porque hai bandos, probablemente as abandos en todos os partidos, pero parece que o BNG, o Partido Popular, barren os seus problemas na casa. O Partido Socialista hai que sentirse orgulloso de que pode ser sempre a nota discordante, non che mandan firmar un carné, é a grandeza que ten o Partido Socialista, pero creo que hai que facer cambios, hai que facer cambios. En fin, tamén as novas que coñecíamos de Lugo, Monforte, o alcalde que sigue de alcalde, según teño entendido, en fin, situación complexa. Sí, pedindo pois un pouco de relevo e de oxixenar o partido. Colle as rendas. Volvemos a Santa Comba, alcalde. Que dou tempo a facer? Do que se sinte orgulloso neste ano e pico que quedan para as seguintes eleccións? Que dou tempo a facer desa transformación de Santa Comba? Pois mira, unha das prioridades que tiñamos era ese centro de día. Non o levamos no programa político porque era unha obviedade. Santa Comba necesita un centro de día. Xa conseguimos os permisos, conseguimos a financiación, estamos pendientes de que a Diputación pois leva pleno proxecto. Dentro deste mandato, pois a obra do centro de día, probablemente o inicio, o funcionamento dese centro de día, que terá entre 40 e 60 plazas, pois vai a ser unha realidade. Despois, pois, estamos dándolle voltas a ampliar esa zona urbana do Concello de Santa Comba. Temos unha necesidade de aluguer ahora mismo, como repetín, pois non se está facendo obra nova, pero si rehabilitación, estamos dándolle unha volta ao plan de ordenación municipal. Hai que decir a verdade, a xente non se poden facer, non son partidarios de facer cambios puntuales a la carta, pero si nun período de tempo de 4 a 6 anos, pois hai que dar un paso adiante neso. E despois, pois a nivel deportivo, síntome moi orgulloso de que recuperamos diferentes probas que se foron perdendo, como o torneo de tenis dos Milagros, ese autocross, o autocross alleiro que tiña moita fama, e recuperámolo depois de 7 anos, a Liga de Fútbol Sala de Santa Comba. Levamos esas actividades ao rural, pasamos de dar ximnasia de mantemento en 11 parroquias a dar en 24, estamos arreglando, levamos 12 ou 13 locais sociais que estamos arreglando e devolvendo un pouquiño a vida ao rural. Despois facendo moitísimas obras, que iso pois, é outro problema que deixaremos pois, para esa segunda entrevista. Hai un problema maior encima da mesa para os concellos, espero non ser o alcalde cando estale todo isto, pero calculo que máximo en 10 anos os concellos van a ter moitísimos problemas para a realización, a ejecución da obra pública. Problema moi gordo. Que algúns alcaldes o din dun xeito ou doutro, que a 8, 10 anos seguir como se está agora mesmo será a batalla a conseguir. Non a ter nada novo, senón que o que temos non perdelo. É un pouco esa observación tamén. Eso quizás o vinculas máis ca financiación, eu vinculo tamén ca falta de man de obra que hai ahora mesmo nas empresas constructoras cualificada. Tamén por aí. Un problema gordo. A 10 anos. Que eso é pasado mañana a historia. Sí, isto de feito tuve ocasión de falalo co presidente da Xunta, con Rueda, e bueno, eu penso que incluso a Xunta de Galicia ten que dar un paso adiante, e non sería descabellado intentar promocionar unha empresa de obra pública, unha empresa concertada, porque é que esta xente de 55 ou 60 anos que son oficiales, que saben do negocio, algún día teránse que xubilar, terán que descansar, estáse vendo no Concello de Santa Comba, estamos con 5 obras a vez, que veremos se chegan a tempo de ejecutalas, pois no período de ejecución que está contratada esa obra, e despois temos 18 obras que estamos paralizando en fase de licitación, que non se dan levado a cabo según os tempos que temos marcados. Temos moitísima obra ao Concello de Santa Comba, creo que é unha das cousas que se está falando, que estamos facendo moitísima obra,
É outra das señas de identidade e, sobre todo, pois, intentando esa promesa que fixemos do 70% do orzamento en obras, invertilo no 70 rural. obras. No rural. Ese 70% que temos para obras, estámoslo invertindo nas aldeas de Santa Comba, tendo en conta Servizos que... básicos nalgúnas das parroquias. Sí, temas Saneamento, de auga, traídas de augas sí. tamén. Os saneamentos hai que ter en conta que é moi complicado leválos nun concello como Santa Comba, que ten 203,4 km cuadrados, dos máis grandes de Galicia, pero sí, pois, pondo ese firme en regla, pois tiñamos diferentes problemas en aldeas como Goldrís, en aldeas como Armán, que, como suele decir a xente, nós tamén pagamos impuestos e os políticos só pasan cada 4 anos e estás invertindo e estás demostrando. Eu, sinceramente, hai xente que non está de acordo coas miñas políticas, pero nun 90% da población, che voten ou non, noto o respeto da xente, noto que se están dando de conta que estamos invertindo tempo. Pois o 90% di, Sí. Eu noto o respeto da xente, sí? A verdade que sí. Unha maioría que dá certa tranquilidade agora de plasmar esa política, pero vostede di que en 4 anos moi pouco se pode plasmar a orientación política. Será o candidato no 27, gustaríalle contar co respaldo da maioría do pobo de Santa Comba para seguir facendo ese cambio, ¿no? Eso, ainda non se pode anunciar que van a ser os candidatos, ainda non está decidido, pois hai que contar ca agrupación local. Se a agrupación local quere que eu siga liderando o Partido Socialista de Santa Comba, vou non facer, e se non o queren facer, pois eu darei un paso ao lado. Eu sei que, de momento, síntome respetado, penso que podemos revalidar ou superar esa maioría absoluta. Teño que contar ca familia tamén, pero, penso que hai opcións de que volva a ser o candidato, gustaríame seguir sendo alcalde, porque todos os concellos que avanzan con alcaldes que están máis de 4 ou 8 anos no poder, eso está se vendo. Un alcalde 24/7, todos os días, a todas as horas, supoño que cando va a dar unha volta por aí ca familia, alcalde que me pasa isto, alcalde que non me vai esta historia. Sí, eso vai, como suelen decir, eu tamén era árbitro de fútbol antes e solían decir que a presión que che metía o público iba no sueldo, pois nesto en política vai no sueldo, en tanatorios, estando pola calle, no supermercado, a xente vai che pedir e ti tes que por boa cara sempre. Pa iso che votaron e vai no sueldo. Árbitro tamén. Sí. Dous deportes de riesgo, política e árbitro. Política e árbitro. Sí. Empresario. Sí, non sei se autónomo, pero autónomo. O pleno 15. Sí, eu creo que o tema do arbitraje foi unha preparatoria para este salto político, unha preparatoria boa. Bueno, tamén se fala moi moito, outro día saí unha listaxe do que cobran os cargos públicos, algúns máis, outros menos, outros que tal. Un alcalde está ben pagado? Vostede considera que está ben pagado? Eu teño que decir o que sinto. Cando salen nos periódicos que o alcalde de Santa Comba cobra 52.000 euros. A xente pensa que cobra 5.000 euros ao mes. Hai que saber que ese é o salario bruto. O alcalde de Santa Comba con 52.000 euros brutos cobra 2.500 euros ao mes. Entonces, está claro que a oposición ten que facer o seu traballo, a oposición deixas caer, para iso a oposición daste de cuenta, isto é triste o que vou a decir, pero a oposición a veces está para criticar, eso telo que asumir. Se é constructivamente, pois mellor, pero hai en ocasións que non o é. Hai falsos mitos, se calculas as horas que traballas, pois obviamente non está ben pagado, pero estando como está a economía a nivel nacional, pois decir que estás mal pagado, pois sería un insulto á inteligencia de xente que está doblando o lombo desde as 7 da mañá. Eu que lle digo a xente non é ningunha bicoca. Non é ningunha bicoca. Se che gusta, tes que dar ese paso ao frente. E unha das críticas que teño ao run nacional que hai todos os días nas televisións, todos os días críticas, todos os días casos, todos os días morbo, juicios públicos, pois ese tipo de cousas o que están fomentando é que a xente non dé ese paso adiante e a xente non se este metendo en política. O que está pasando a nivel nacional, os escándalos a nivel nacional, están afectando a política local. Entonces, eso creo que debería ser... O seu homólogo de Boiro, outro día, onte, dicía o mesmo. Non sei se foi off the record despois da entrevista, pero falamos disto, se fora off the record, supoño que non lle importará ao señor Romero que o diga, pero que dicía precisamente iso, que está afectando a xente de ben, a xente que nunhas siglas que non ten por que gustar todo dun partido, ni moito menos, pero que se sinte cómodo polo avance social, neste caso que vostede o dicho, pero sí que está afectando moi moito
Bueno, isto de desapego da política xa ven de lonxe, pero parece que estamos nunha especie de pico de desapego absoluto. Total. Pola crispación absoluta, por todos os casos que coñecemos dun lado ou do outro. Sí. En fin. Sobre todo penso que polo tratamento desa información. Eu poño un exemplo con Suiza. A ver, comparar países pois é bastante complejo. Eu, miña parella reside en Suiza. En Suiza pasan cousas a nivel político. E as televisións non lle dan ese recorrido morboso que lle dan as televisións en España. Eu estou totalmente a favor de que salgan todos os escándalos. Claro. E de que a xente dimita e a xente sepa que a política pois é durante un tempo. Pero tamén hai que decir que os medios de comunicación en España buscan o morbo e incluso, pois mira, onte veu un compañeiro que levaba 3 anos sin ver que está en Estados Unidos, a verdade veu de sorpresa, coincidín con el, e quedei alucinando as posturas de ultradereita que me traía o meu compañeiro defendendo a Trump, etcétera, falando que a esquerda en España, polo que ve na televisión, que está todo fatal. Eso non é así, hai cousas que se fan ben tamén, só que ten que haber sempre 3, 4 ou 10 pois que utilicen pois ese falso poder político ou ese poder político para intereses personales. Pero eu son do Partido Socialista, eu non son ningún ladrón, nin son ningún acosador, ni moitísimo menos. Eu son un rapaz de Santa Comba que decidiu ir nunhas siglas políticas, pero antes do Partido Socialista, eu son de Santa Comba e defenderei sempre os intereses generales, seas do Partido Popular, seas incluso de vos tamén, podo estar de acordo ou non, pero é un partido democrático, ou seas de calquer tipo de partido. A xente a nivel local métese para facer cousas boas, e os problemas que a nivel nacional están afectando, e vais a ver nas seguintes eleccións municipais como eso afecta ao número de personas, ao asentismo electoral, vais a ver. É moi triste entrar nun local de Santa Coma, entrar no local de Santiago, e todo o mundo falando mal da política. Eso non é certo. Temos que acercar a política a xente e, sobre todo, esta xente xoven temos que deixarnos de sectarismos, de Partido Popular, de Bloque e de PSOE. Todos os partidos políticos, no 90% das veces queremos o mismo. O caso de Suiza, pasan cousas, pero a televisión dalle outro recorrido. E iso é o que ten que intentar, salvando as distancias de que cada país ten a súa idiosincrasia, pois eu creo que tiñamos que sentarnos todos os partidos políticos, esa xente de corbata que está en primeira línea, marcar o objetivo que queremos a nivel estatal a 20 ou a 30 anos, e despois, nun 10% das decisións, xa teremos tempo de acuchillarnos, xa teremos tempo de sacar partido político, senón o país non vai avanzar. Eso está claro. Pois supoño que moitos dos ointes, supoño, estarán aseverando que fai falta un pouco de tregua, de paz, e de sentido común ao período que estamos atravesando, porque non é nada bo, o que se ve, a imaxe que estamos recibindo. Alcalde, que se nos foi esgotando o tempo. Eu Leria teño. Leria te, bo orador. Nada, unha das últimas reflexións. Que sentiu cando colleu o bastón de mando? Que foi o que lle pasou pola mente? A ver se non me emociono. Acórdome como se fora antes. Porque tivo que ser novo na política, maioría absoluta, confianza dos veciños e veciñas, a familia enfrente, entendo. Como foi ese momento, alcalde? Acórdome, creo que temos pouco tempo, pero acórdome o día que ganamos. Ese mismo día, cerraron as mesas ás 8, eu pedín permiso a xente da miña candidatura para non quedar na mesa facendo o reconto, pedín permiso á familia tamén, e fun, primeiro, fun ao cementerio, teño que decirlo, a rezarlle a meu pai, casi nunca vou, pero ese día como me interesaba, fun rezarlle. E despois fun ver, estuve con un amigo que está pasando mal momento, estuvemos facendo o recuento. Cando ganamos, foi increíble, e acórdome a perfección, ese camiño de kilómetro e medio, estaba a kilómetro e medio da mesa das eleccións, da mesa central, aparquei o coche na miña casa, que queda a 300 metros, e ese paso desde a miña casa, desde a casa familiar, hasta o Centro de Cultura, pasoume de todo pola cabeza. O primeiro que fixen foi fijarme nas plaquetas todas que estaba mal, no verdín que había, etcétera. Unha enorme responsabilidade, pero tamén un orgullo para a familia, un orgullo para a xente que apoiou, teño que decilo, apoiou xente do Partido Popular tamén, porque a nivel local as siglas é que non teñen nada que ver, e hai moita xente do Partido Popular que me apoian, moitos inténtame levar, quérenme levar ao seu terreno, ou incluso que montes un independiente, ou etcétera, pero son cotilleus, e despois o día que collen o bastón de mando, o primeiro que vin a meu abuelo e sentir ese enorme orgullo. Meu abuelo e a miña abuela. Sí.
Sentindo orgullo do seu Sí, neto. sí. Bueno, eso fui... Non... Mira, podrá pasarme de todo en política, podrei renovar, podrei non renovar, pero esas vivencias que tuveches, eso non mo quita nunca nadie. Nunca. De calde, vostede de Santa Comba, de Sí, algunha aldea? de toda a vida. Santa Comba de núcleo. Santa Comba núcleo. Santa Comba capital. Bueno, pois alcalde de Santa Comba, Alberto Romar, graciñas por vir ata aquí, por explicar un pouco as vivencias que ten o rexidor de Santa Comba no seu día a día, de proxectos, de novidades, do traballo e da liña que ten para mellorar a vida dos veciños e veciñas de Santa Comba. Mandamos un saúdo a todos eles que nos estén escoitando ou vendo. Alcalde, ata a próxima. Moitísimas gracias. Boas festas. Boas festas. Igualmente, bo Nadal.